único camino. Nada nos fue regalado nunca, nunca. Ni pactos sociales ni mierdas. Siempre fue a loita, joder. Siempre fue a loita. Que nos, o día 12, convocamos folga de media jornada en todo o convenio de todo o metal de Pontevedra. Temos que ter claro... Temos que ter claro unha cousa. Temos que ter claro unha cousa. Comisiones UGT, para fechar en falso os convenios, siguen vendendo, siguen vendendo. Hoxe venderon a cláusula de eventualidade. Que van a vender mañán? Cando non nos quede nada que vender, que vendemos xa? Nosa propia dignidade, nosa propia vida. Por eso tenemos que tirar para adiante, facer esa demostración de forza en plano estratégico. E se firman, seguir acumulando forzas e no próximo convenio vir aquí reventados, pero reventados. E é por eso, compañeros, que os chamamos a todos a participar. O que fixeron cos nosos compañeros que estuveron dignamente aí negociando no convenio é vergonzoso. Chegaron o día da negociación, chegaron dos días antes da negociación, falando de que se iba a aumentar a folga para o día 4, para hoxe, e o día 6. E mentras estaban falando da negociación de seguir para diante ca folga, negociaron por detrás. Eso solo ten un nome. Solo ten un nome. Sinvergüenzas, desgraciados. A vellos se pensa que isto se acabou. No, o día 12 convocamos xa unha folga de 4 horas que vamos facer a coincidir con unha asamblea tamén de delegados de toda a comarca de Vigo para apoyar aos compañeros do metal. É moi importante que esa folga salga adiante, porque non deixa de ser un chamada de atención a estes e aqueles, e tamén para parar o convenio. Repetimos, non está asinado e, polo tanto, aínda podemos parar a súa asinatura. Temos, como sempre decimos, hasta o día 12 de convencer os compañeros e un bom momento de iniciar, de demostrar a nosa forza e de demostrar que ese convenio non vai con nós, compañeros. Gracias.